A tu aldea, a tua villa, a tua parroquia e o teu concello, os teus amigos, a tua familia. A terra somos todos nosotros, nosotros somos Eleo Navia. A tua comarca precisa de nosotros, de ti, pra facella, pra vivilla, pra sentilla e disfrutalla, pra milloralla. Nestas eleccións tes a tua oportunidade para hacer algo pola terra que cho ten dado todo, polo Eo Navia, por Asturias, para darlle a importancia que tú sabes que ten.